alá, señoras e señores, son as 6:32 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se sodes desa xente, bueno, que igual estades no medio da nada, non coñecedes a xente, non vos mesturades, non andades por aí. Se non tedes redes sociais, facedias. Sí, sí, facedias, porque en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociña dous auténticos animais. Ai, que pasen, Xulio Mato, Merchi Rodal, un aplauso para eles. E aquí ustedes, don Xulio Mato, dona Merchi Rodal, que están hoxe con nosco. Merchi, como estás? Moi ben, contenta, alegre, ben. Por qué? Porque che parece un día bonito, un día interesante? Un día bonito, frío, un pouco frío, sí. ¿no? É que me estou dando conta... No, fixo un caloros. No, pero estou me dando conta de que non te presentei como debe ser. Joder. Vamos alá. Madre. Hoxe temos connosco, no Voltas co Prato, a deusa das tortas. É Xulio Mato. É que é así. É así, é así. Estás ti tamén, Sí. E temos unha cousa moi importante que contar, don Xulio Mato, porque Sí. resulta que Que pasou? este domingo don Xulio Mato dio ti. Va a ser que... Vou ser valedor Do povo? do caldo Ah, do caldo. de Mourente. Moi ben, Xulio Mato, un aplauso para Xulio. Ali nos vemos. Aí o tedes, aí o tedes. A hora do vermú. Se sea un vermú. Costouche a marcha que che puxemos, sí. Moito, sí, moito. É para que te Estou metas... supercontento. Para que te metas no papel. Estou supercontento. Bueno. O sea, que vas zampar gratis pola cara. Sí. O sea, vas zampar caldo pola cara. bocado. Moi ben, Un bocado, porque además o caldo, canta máis cantidad faz, Máis rico Máis está. máis rico está. Claro. E aí fan moita cantidad. Sí, vai moita Sí, xente. Moita... Sí, sei que mete moita Ostras. xente, sí. Bueno, A ver, tamén decir así, esa festa mete moita xente. Venimos cociñar a ver que nos trae Marité de Mesía. Son Marité, veño de Mesía. Quería que me dixeran algo para facer con clara de huevo. Eu teño moitos huevos na casa. Uns merengues, un bizcocho, un pudín ou algo que sea. Así enseñan un pouquiño máis. A mamá facía bizcochos e renovámonos sempre con merengue. A ver, hoxe, que me enseñen a facer. Un saludo ás miñas fillas e ao meu marido e aos netos que quedaron na casa vendo. Vamos esas palmas arriba. Veña merengue, merengue. Isto pasa. É verdade, o paso de Lego todos. Bueno, aí estaba Marité que nos decía que quería algo rico con claras, como por exemplo o merengue falaba tamén do, que dixo, do? Sei de que máis falou, que me gustou a min como dixo. Do biscoito, pudín. do pudín. Non purín, dixo pudín, do pudín. Bueno, Xulio Mato, que vas facer ti cas claras? Porque como di o título do programa de hoxe, as cousas claras. Xulio. Moi ben. Pois vou facer un biscoito, o sea, un rolo de merengue. Un rolo de merengue. Xa está, así de claro. Como se fai? Pois vou facer un biscoito finiño con merengue e despois vou enrolar unha plancha. Fa unha plancha de merengue e despois enrolo. Como ese... Sí, como un un biscoito enrolado. Un biscoito. Como un biscoito enrolado. Pero de claras. Moi ben, biscoito enrolado de claras vai facer don Xulio Mato. Temos moitísimos ovos en Galicia, así que temos moito que facer. Merchi Rodal, ti que vas facer? Vou facer un pudín molotov. Un pudín molotov? Sí, é un biscoito non, é un pudín tradicional que se fai en Portugal, unha sobremesa típica portuguesa. Vale. Acórate de mirar para a cámara que é, por favor. Sí, de verdad que o intento, sabes? Saca de arriba, pero... Vai, si, Ela sabe que a de arriba é da Deus. Esa é a dela. Esa sí, Esa sí, pero despois as demais... Bueno, un pudín molotov. Sí, faise con claras montadas a punto de neve, e aí, o forno. Baño de María, Rico, É moi curioso ese. salsiña de caramelo, É unha sobremesa moi impresionante, sabes? Porque faise ese molde, entón queda moi grande, impresiona un montón. Pois, señoras, señores, cociñamos con claras no Voltas co Prato, quedamos con Merchi Rodal. Vamos. Bueno, é moi sinxelo. Veña, como vai É ser? a forma de aproveitar todas esas claras que ás veces pois fas xema pasteleira para rechar pasteles, utilizas xemas para pasta, para moitas cousas, quedan as claras aí perdidas, utilizas as xemas, quedan as claras aí perdidas, e con esta aproveitas perfectamente todas. Xa, alonxadas da mau de Deus. Hai que aproveitalas.
Facemos primeiro un caramelo. Vale. Botamos o azúcar, 160 gramos de azúcar. E vale botar auga. Voulle botar agua. Vale. E lume a tope, claro. Lume a facemos tope, sempre, que está a 9. E vamos botarlle un pouquiño de zume de limón. Moi ben. Temos o limón por aquí. E aí vais a quedar facendo el tranquilamente. Moi ben. Pois a xente da casa, mentre está facendo merche rodar o seu caramelo, que nos chame, 664-483-419. Já sabedes que ese é o teléfono da Voltas co prato que podedes chamar para o que queirades, Se queredes dicir que hoxe hai moitas cousas mellores que estas para fazer con claras, por favor, decide, chamade a Voltas co prato e contádelo. E como sempre repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 da outra na televisión. Bueno, aquí hai 10 claras de ovo. Ah, perdón, 50 euros. Que? Agora é 50 euros despois. Non estaba atenta. Na televisión De Galicia. das claras. Das claras. Eu estaba pensando nas miñas cousas. No, a verdade que sí. Ai, vai, non tires todo, Bueno, muller. 10 claras. Montamos primeiro simplemente cunha pizquiña de zume de limón Vale, e un pouquiño de sal. vale. Por que o sal é así? Porque axudan a montar mellor. O sal? Sí, un chisquiño de sal e un chisquiño de zume de limón. Cuidadiño que non vaya xema. Si vai un pouco de xema dentro das claras, non monta tan ben. Ostras, o sal, un truco de Merchi Rodal. O sal, un truco de Merchi Rodal. Sí. Gústame o truco, Así que... Mira, as claras a temperatura ambiente. Empezan a montar, cando collan un pouco de consistencia, empezamos a engadirlle o azúcar moído, vale? Así como se fora unha nevarada. Ole, hoxe gustou vos os dous bater, non? Para facer ruido. Si son claras, hai que bater. Vamos ver como bate Don Xulio Mato. Veña, vamos para lá. Mira como bate. Como che gusta hoxe o programa, Notase que estamos a venres, Pois está na túa salsa, E mañán vou a Portugal, chaval. Buah. Pois proba un molotov, Vou a ver se comer está igual ou mellor. un bacallao. Mañán vou comer un bacallao. Bueno, eu teño 6 claras, Por que non sei? porque son 6. A receita di... A receta di 6 claras. 6 E claras. botaxelle sal e limón. No, botei de momento un poquinho de sal, Para que monte millor. claro, e 250 gramos de azúcar, sin moer. De azúcar normal. Normal. Eso é. Pero puxeches cara de... Porque son máis chulo. No, porque non fai falta que sea moído, neste caso. Vale. Vale, mira, aquí teño zume de limón. Ahora sí, botou Ahora o sí, limón, vamos a ves? botar. Mesturamos con esta Olé, toque. eso montouse moi ben, Claro, esto se moi ben porque eu son un gran montador de claras. Bueno, claro. Tes o Mira. título de montador de claras. Claro, e aquí teño Sí. 25 gramos de fariña de millo moída, de maicena, vale? Que vamos a ir incorporando. Estas claras levan un montón de cousas, Sí, porque eu vou facer un biscoito con elas. A Vale? tómbola dos títulos tocoulle o título de montador de claras, Sí, Verdad? mira, mesturamos todo ben. Hola. Vamos a dar caña ahora. Olé. E ahora, cando nos fai estes picos, ves que se empeza a facer estes picos, Sí. apagamos, mira, miramos. E como nos fai estes piquiños, ves? Xa temos montado. Esa cando está montada é cando fai así, Eso é. como unha estalactita, estalagmita, non? Cando non chorrea. Cando non chorrea, Eso xa está, é o Esto punto vou deixar exacto. aquí para que non mo leven, que despois me vai facer falta. Isto é para que non llo leven. Vale, Entón, hai que mira. deixalo aí. E aquí temos unha bandexa de forno Ben? e un papel sulfurizado, vale, un papel de forno. E ahora Papel sulfurizado. En vez de chamarlle papel de forno, dixe un papel sulfurizado. chamase... Vale, bueno, chamase papel de forno. Pero ti pa ser divulgador, Pero é dalle. coxear moito. Díxenche moitas veces Moi que justito. telo que dicir dunha forma que a xente o entenda na casa. O papel que Si ti compramos no dis- supermercado que é de forno, Xa está. en realidad está sulfurizado. Bueno, pero é de forno. Vale, pero bueno, pero vamos a ver, cañotas. Ti tens que decir sulfurizado tamén. Vale, perfecto. Mira, Pues veña, estendémolo ben. sulfurizado. Mira que brillo ten, que Ole, maravilla. Ole. E ti dirás, por que ten ese brillo? Por que ten ese Porque brillo? están moi ben montadas las claras. Porque Mira, é doctor en estirámolo- claras. Estirámolo ben. Ten a cátedra. Sí, ten libertad de E con cátedra esto- no montado de claras. E con esto, ti sabes esas planchiñas que hai Sí. no supermercado de biscoito? Pois este é o mismo, pero feito só con claras. Ah, Entón, vale. estirámolo ben e agora que vamos a facer é... Levalo ao forno. No, aínda non. Ah, non? Mira, vamos rizar o rizo e aquí vamos picar unhas améndoas e vamos a esparexar por riba. Queres que chama a Marita para que vexeis? Sí, por mí perfecto. Mira como me puxen, madre mía. Manchaste moito? No, É que poquinho. és un Ya porco que mi madre. está. Te pases, non te pases. Vas por aí que va armar, Vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Que pase, por favor, un fortísimo aplauso para Marité de Mesía. Un aplauso para ela.
Hola, Marité. Por favor, arrímate aquí adiante. Hoxe estamos poñendo moitos merengues, xa ves no programa, porque como vai de merengue a cousa, vai de claras. Xulio Mato traeche unha proposta, eu creo que bastante original, eh? Mira, eu fixen... Vou facer un biscoito. Teño aí a base de biscoito, vale? Mira, fixen con 6 claras, 25 gramos de maicena, unha pizquiña de sal, bastante azúcar, porque o merengue ten que ser 12, vale? 250 gramos de azúcar ten aí. Batín, hasta que quedou, mira, que brillo, que brillo de experto montador de claras. Mira, ahora voy a expresar estas amendas picadinas. No, él ten un título actualizado, no. Do século XXI. Claro, se tienes que montar esto a man, me falta... 3 programas. Vale, mira, entón, con esto vai ir ao forno, entón... Vale. Bueno, despois xa vos digo que vai pasar con esta amendo, vale? Pero vai ir ao forno agora? Vamos ao forno. Veña, Marita, abre o forno. Está, o forno está a 160 graus e vámonos ter media hora, vale? 160 graus, media oriña. Exactamente, un pouco de máis, un pouco de movimento. Porque... Vámoslo poñer aí. Moi ben. 160 graus, media hora, esta é a proposta inicial de don Xulio Mato. Marité, agora temos que ir comerche, cadeus. Vale. Por favor. Hola, Marité. Hola, que tal? Pois eu vou facer unha sobremesa típica de Portugal, que é un pudding molotov. Chamase así, está feito... Molotov. Que dixen? Molotov. Molotov. Está feito con claras. Montamos as claras con azúcar e por outro lado estou facendo un caramelo. Ole. Porque o caramelo vai a ir dentro tamén do pudding. Sí, o E caramelo despois con vai ao azúcar. forno. Sí. Vai ao forno o baño de María. 20 minutiños, sube neste molde, sube así un montón e despois... claras, mira. A ese Pues molde... son claras. Así non comen. A ese molde estamos dando uso, eh? Sí, claro. Cando Ese se compran molde- as cousas hai que Sí. usalas. Sí, Hai que sí, comprar sí. as cousas para usalas. No, estamos dando uso a ese molde porque debemos levar 20 pastéis. Bueno, mentes dure... E despois con esas froitas vou a facer unha salsiña de acompañamento. Vale, pois así nunca vin o merengue. Coas froitas, Bizcocho. estas de aquí, as Sí, salsiñas. con caramelo, aproveitando parte dese caramelo, botamos as froitas, damoslle un meneo así cun pouco de licor de laranxa e o flambeamos. Vale, Oh. vale. Imos Moi flambear. Marita, que che parece? Moi ben, a ver, que resulta. Bueno, vou Pareceme botar ben. un par de Así cucharadas nunca de vin. mel. Xa que non lle boto moitos aromáticos hoxe, o aromático do pudding vai a ser o mel. Marita, hai algo que digas ti... No, ese llevou a pinta, eh? Eu Sí, creo que sí. pero sí. aos Bueno, dous? sí, así nunca, ao forno nunca fixen as claras así. Para adornar bizcochos e eso, sí. Pero Xulio tamén ao forno, vai todo ao forno aquí Sí, hoxe. hoxe o Ao forno. forno, Moi ben, pois... a ver, algo salirá, Mira, color. está ben. Claro, Está entón non collendo aí. tes ningún favorito de momento. No, de momento no, porque así nunca as cociñei as claras. Claro, hai que probar despois. Sí, Entón teño que mandarte á zona de sufridores. vale, pues a Si non sufrir. che importa, eh? No, non me importa. Non. Espero ali a ver cal é o que fai mellor. Vas descansar ali un pouco. Mira, a ver como fan. Veña, un aplauso Vale, para Marité, que está gracias. con nós con a Chao, Voltas Marité. co Prato a Televisión de Galicia, ben de Mesía. Bueno, xe cociñamos ao ritmo do bate que bate, porque se hai algo máis sorprendente ou sorprendente nesta alquimia da cociña é o milagre das claras de ovo. Atentos, que isto é para tolear. Para cantas cousas pensades que vale unha clara de ovo? Vamos contar 5, así para empezar. Funcionan como espesante nas cremas, por exemplo, e tamén como emulsionante nas maionesas. Sí, a textura desta maravillosa salsa temos que agradecer en gran medida ás claras de ovo. Tamén actúan como estabilizante, por exemplo, cando facemos deliciosos xeados. E por se isto fose pouco, potencia sabores e recendos ali por onde pasan. E que facemos hoxe con elas? Pois darlles moito volume e xogar ás lambetadas premium. Sí, porque o aspecto dos merengues ou das lambetadas que o levan sempre é espectacular, impactante, teñen un aquel de festa que non se ve todos os días. E xusto por iso acabamos así a semana con esta fantasía festeira. Contádenos cal é a vosa favorita, cal vos gusta máis, como sempre, en @voltascoprato. E seguídenos porque imos camiño do luar, queremos pillar a Galloso. E, de feito, o día que pillemos ao luar, podía vir Galloso de convidado. Aquí. Que boa idea. Ves, non ir nós ao luar. Dicirlle a Galloso que veña aquí. Estaría ben, tamén, non? tamén podemos ir estaría ao luar. ben. Sabedes que hai unha anécdota sobre Galloso, Merchi, que é que cando acaba o luar, come sempre un chuletón ao chegar á casa. Sí. Entón, ese día hai que facer un chuletón. Vale, pero podía vir el aquí e despois irnos No, alá. nós por suposto que imos ir. Da igual Vale. que el diga que non. Ah, vale. Nós vale. entramos por ali e xa está, como se fose a nosa casa. Mira, por aquí o que teño é montando as 10 claras, Ajá. con 100 gramos de azúcar e 2 culleradas de mel. Temos o caramelo xa feitiño, ves? Sí, xa está Dourado, perfecto. E Ai, vamos vas a botalo botar. pouquiño a pouco, así. Pero non che Solo a fastidia. metade, ¿no? E sigo batendo, vale? Pero Pero, é que estou
Estou un pouco alucinado porque pensei que fastidiaba, sabes? No, e agora sigo batendo. Podes ir con Xulio, xa despois chámote outra vez. Gracias por darme permiso por marchar, Que alivio. A verdad... Mira, vou a bater 2 ou 3 minutos e chámote para meter no forno. Pa que me botas se me chamas? Vale, queres quedar? É que normalmente... No, pues ahora marcho. Normalmente, Sí, sabes, que tome estás esto aquí. estresado Me aí. voy. Vale. Tedes unha tontería. Adiós. Eu tamén estou aquí, que tedes unha tontería. Xa está. Veña. Biscoito feito, vale? Non sei que acabamos de facer, Unha fantasía. Sí. Sí. Bueno, Isto dá pa corte das redes, mira, eu saquei o biscoito do forno. Sí. E fixen maxia dentro Home, do moita, forno. moita, moita. E dei a volta. Ah. Porque mira onde están as améndoas. Vaya. Vale? Ostras. Torradiñas. Vale. Entón agora necesito que atempere un pouquiño e vamos facer o recheo deste Rolo de biscoito. Deste rolo de biscoito que trampeou, vale? Trampeou un pouco. Un pouquiño, pero pouco. Botou media hora a 180. Non é dixetes. trampa, é maxia. Bueno, sí, foi maxia. Media hora a 180. Chámanlle suerte ao traballo. Media hora a 180 foi. Media hora a 160. 160, Bueno, vale. Espera, vou poñer E isto aquí, amendos que por senón riba. a vou liar. Recheo. Recheo. Sí. Foi doado, mira. 400 gramos de queixo crema. 400 gramos Vale. de queixo crema. Azucre moído. Azucre moído. 40 gramos de azucre moído. Moi ben. Xa estou aquí, nata. 250 de nata líquida. Aí está. Teña. E 4 culleradas, que nada vamos contar porque as contei eu, confía en min, de Sí. crema de cacahuete. Está boísma, Está boísima. O Crema de confía en min. cacahuete. Confía en min, que hai Non é a primeira vez que hai te 4 equivocas. culleres aí. E E agora será a isto que última. vamos facer é bater, pero simplemente para mesturar. E seguida vamos ter unha cremiña. Entón teño que marchar con Oh. eles. Que pasou? Que me chapuzou. Non o vin. Non mo digas, non me digas que levas. No. É que serás amigo, Son amigo, meu, mira, xa amigo está. meu. Xa casi está, ves? No, queres que marche con Merchi? Teño que ir No, con porque ela. teño que estirar isto Pero rápidamente. teño que marchar con ela. Por qué? Vente para acá. Porque ten que ir ao forno. Ah, vale, entón vai. Eu vou estirar esta crema aí, vale? E cando veñas vou estar limpo. Outro temazo, Dame todo o poder, Merchi, todo o poder aí. Mira. Hoxe non sei que nos pasa. Todo el poder. Vale, Bueno. entón, botas todo o merengue que está mesturado tamén co mel, que está mesturado Mel co e caramelo. azucre e caramelo. Sí, o caramelo. Primeiro batido con un pouco de azucre, despois as 2 culleradas de mel, despois o caramelo. Que vai Poñemos saír aquí. aí? Isto vai a medrar no forno un montón. Vais a facer a baño de María. E no forno medra un montón. Despois vais un pouquiño. Mira, bueno, poñemos todo ben, vale? Para que as burbullas de aire que hai por dentro saian, hai que darlle golpeciños, vale? Como está dando Como Xulio. está facendo Xulio. Aí, exactamente como fai Xulio. E agora o forno, baño de María, 20 minutos a 180 graus. Despois dos primeiros 20 minutos, apagamos forno e deixamos Deixámolo. outros 20 minutos aí dentro. Pouco a pouco. Despois deses 40 minutos, abrimos un pouquiño a porta. O importante é que baixe a temperatura moi pouquiño a pouco, porque isto vai a subir un montón. Entón, que non nos baixe de repente. Vai a baixar un pouco, pero... Espera. Sí? E todo isto sen equivocarse de cámara. Vamos a dar un aplauso a Merchi Rodal. Moi ben, veña. Moi ben. Bueno, 20 minutos, aí ao baño de María. aí está o baño de María. Ui. Ui, hai que sacar aí Temos un un pouco. problema. Sí. Saca un pouquiño para que poida... No, ao mellor entrará. Así. Ah! ¡Oh! ¡Accidente! Baño de María. Baño de Fran, neste caso. Bueno. Baño de cañotas. Por nada. 20 Xa minutos. Está. Teño que xirar isto, Xa está. Tampouco Bueno. hai que poñerse así un pouco tal. Vamos coa pregunta de concurso, xente que está na casa. Veña, como se chama a sobremesa de Merchi Rodal? Pudding Molotov. Con que digo Molotov xa está. Molotov. Eu creo que sí. Sí. 664483419 chamade a voltas co prato, como se chama? Molotov.
50 euros en xogo. Vamos con Xulio, que xa me está chamando. Home, claro, non, levo te chamando un rato. A ver, estás a voltas. É que se espero que me enfríe, rómpeme. Ponte tranquilo, Non, eu xa estou tranquilo. No, non estás. O que pasa é que ti estás tranquilo demais. Porque... Aténdeme aquí, mira. Ahora vamos a ir enrolando o noso rolo. Vale. Mira, cremiña, fresa laminada finiña, vale? E por fora levas amendros. E por fora levas, ves? Ahora para as amendas. Entón vamos enrolando con cuidado. Con moito cuidado, vale? Ole. E agora que vamos facer é... Mira, con cuidado levantámoslo para que nos quede aí. Bueno. Aí está, vale? E parece que o sabes facer, Claro, porque é a segunda vez que o fago. Sabes por qué? Porque isto ahora ten que repousar 2 horas na nevera. Por que a segunda vez? Porque este xa repousou na nevera. Aí está. Este de aquí xa repousou na nevera. 2 horiñas, vale? Este xa leva 2 horas aí, non? Este xa repousou 2 horas, sí. Vamos a romper aquí. Vale. Ole. Entón, agora vámoslo pasar... Muy ben, vamos a empezar a decorar. Está fresquinho, ¿verdad? Está fresquinho, sí, Mira, temos aquí unha pizarriña, porque ahora, para que nos quede bonito, o que vamos a facer é... Pos un plato de pizarra, moi ben. O que vou facer é cortar aquí. Eu teño moito chollo aínda, entón teño que adiantar. Eu necesitaba axuda, Xulio, a túa axuda. Para que? É porque non va da miña. Home, non. Bueno, tamén. que? Voulle botar licor de laranxa e quería un chisqueiro. Entón, que o faga Xulio? Veña, Sí. vente. Xulio. Non, valle prender Xulio, valle prender Xulio. A ver, espera, que temos que... Isto hai no que facer ben, Hai que baixar as luces. Compañeros, vamos baixar as luces que vamos a intentar prenderlle lume ao plató, veña. A ver. A ver, dale, Xulio. Non prende! Non poñade la música hasta que non arde eso, Aí está ardendo. Ahora sí. Non se ve. Sí, que está aí. Pero non se ve. Demostro, eu. Aí, ahora sí que se ve, Sí que se ve. Venga, vamos a subir las luces, ahora ya está. O sea, mira que se ve. Sí que se ve. Ai, que frío que fai fora. Sí, ves, aquí. Estas son sobremesas para un día de inverno. Sí. Moi ben. Entón, ahora estás queimando todo o alcohol, pero vai dar aroma, non? Sí, claro. Este licor de laranxa, zume de laranxa, ese caramelo que non utilizaramos no pudín. Ben, vamos a repartir cartiños. Imos á Coruña. José Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy bien, viendo el programa. Oiche, facía un frío xe pola mañá na Coruña que estiven eu aí. Un aire... Sí. Un aire negro, que cousa, sí. Bueno, espero que esteades un pouquiño mellor agora pola tarde. Cóntame como se chama a sobremesa que fai hoxe Merche Rodal. Pudín Molotov. Moi ben, aí está, uns 50 oriños, un aplauso para José Manuel Cordado para a Coruña. Moi ben. Muchas gracias. Nada, José Manuel, xa sabes que podes vir cando queiras ao programa, vale? Vale, gracias. Un bico, hasta luego. Chao. Aí estaba José Manuel, que leva 50 euriños para a Coruña, para a cidade da Torre de Hércules. Parece que non hai, pero mira, Sí, sigue ardendo eso, A que salsiña ten frambuesas, ten amorodos, ten un poquinho de zume de laranxa e o licor de laranxa. É que, sabes que pasa? O lume, cando lle das lume por debaixo, arde. É o que ten. Entonces, vai tardar un cacho. Bueno, non pasa nada, non, xa pagamos. Ti crees? Sí, xa se debe que pagar. Xa está, non? Sí, mira. Hola. Moi ben, a frambuesa desfixose moito, claro. Sí, e agora isto botamoslle por riba, por lado, todo isto vai estar... Vai estar boísimo. Imos ver como vai o dedón, Xulio Mato. Veña, vamos por aquí. Pois mira como vai. Parece que ten unha pastelería. Que sí. Pois mira, este é o que me sobrou do recheo de dentro, vale, esta cremiña que levaba, crema de cacahuete, que dixo crema, nata, Azucre moído. Que máis levaba? Xa non me acordo, claro que se vertí. Non me acordo, nada máis, eu penso que nada máis. Unha cremiña super rica, vale? Mira. Moi ben, E agora o que vamos facer é, xa que lle metemos fresas dentro, pois vamos a seguir rematando con máis froitos vermellos. Pois moi ben, Xulio Mato. Claro, entón mira, poñémoslle por aquí unha fresiña, por aquí outra. Pois mira, vamos deixar a Xulio Mato decorando o seu, bueno, iba a decir o seu pudín, pero pudín o seu biscoito enrolado. Imos con Marité de Mesía, imos con público de voltas co plato, veña. Bueno, que temazo, Ai, Marité, como estás? Ben. Sí? Sí. Ben. Va a luter? Vou luter difícil. Vai ser o Paréceme día que sí. máis duro da túa vida. Sí.
Sí, sí. Sí, Está a o ver. día da declaración da renta e isto. É isto, o duro, pero Non hai nada peor. non hai nada peor. Pero bueno, todo se arregla. Bueno, malo será. Malo será. Sí, malo será. Malo será. Non sei se... A ver, bueno, claro, de merche ainda non biche rematado e tal, pero... No. Non sei se hai algún que che entre así polo ollo, porque o de Xulio... Este ten boa pinta. Isto parece un brazo de gitano de merengue. Sí, sí, pero como de merengue, verdad? Así Sí, unha cousa, sí, sí. sí, sí. É así un pouco do estilo, pero non sei. Pero está... Vese boa pinta, Boa pinta. Sí. Sí. É o de merche. É o de merche por Dora non se ve, pero Está ben, pode estar está rico tamén. Polo de oro non se ve. Claro. Pero vaise ver. Vaise ver. E vas ter que decidir. E van pasar cousiñas. Bueno. Porque quen gañará o Voltas co prato de hoxe? Teñen que esperar 5 minutos, A esperar. Para sabelo. Queres vir comigo? Vale. Veñemos con Vamos. Xulio Mato. Vamos, Marité, e Mesía, un aplauso para ela. Ponte aquí, Marité. Buah, o de Xulio, Que pinta. Vale, o de Xulio quedou... Ahora falta Azúcar pues, glass. unha animaladiña. Mira que eu... Facer xa Mira que eu a película completa. son unha persoa que dou bastante caña a Xulio. Pero quedoulle tal cal como se fose unha pastelería, verdad? Claro, pero isto é... Como se fose Como unha se fora un Mira, pastelero. mira que bonito, mira que bonito. Estou infravalorado aquí. Moi ben, moi boa pinta. Bueno, agora vou cortar un trociño para que probes. Ajá. Vamos mover un poquinho. Wow. Vamos a dar un super aplauso a don Xulio Mato, porque é todo un Que artista. boa pinta. E imos deixalo aquí, Maritete e máis eu, vamos con merche. Vamos con merche. Arrímate aí con merche. A ver, Rolando, merche, creo sí, que que ten que fixo. sacar do molde, merche. Xa está frío, Sí. cando o sacas do forno está altiño, entón pouco a pouco vai baixando, Vai, sabes, vai. despois desos minutiños. E cando está rico de verdade e cando está frío, vale? Ese é o frío. Este é o Este é o frío, xa. Non frío de todo, Atención. pero máis frío. Por aí sale o Ah, o caramelo, caramelo. ves? Caramelo. O Está caramelo caído. que lle botamos no medio. Ole! Mira que chula. Wow! Moi ben. Ten textura de flan. Que pasada! E agora que llevar para botarlle por riba? No, eso rellenará eu no medio. No, é como... Es un chelalo do medio. Chelalo. Hola! Así. Polos lados, poñemoslle así. Vaya bomba de azúcar. Canto máis rico está, o sea, canto máis frío, máis rico. Máis rico. Hola! Va, está moi chulo igual, eh? Sí. Precioso, Bueno, os dous moi bonitos, Sí, sí. Os dous moi bonitos. Bueno, vamos a dar tamén un super aplauso a Merche Rodal, porque... Que vos vou decir? Vamos a probar. Ven, Marita, vente a probar. Ponte por ali. Espera que lle vou a poñer un pouco. Que pasada isto, Wow, increíble, Colles directamente, non teño... Colles directamente. Ah, que coller así? Sí, parecíame unha pena... Ah, colles así? Sí. Moi ben. Imos coa pregunta de concurso. A segunda pregunta de concurso. Cantas claras usa Xulio para o seu rolo? 6, 6. 6, 6. 6, 6. 6. 6, 6, 4, 4, 8, 3, 4, 1, 9. Chamade a voltas co prato. Cantas claras usa Xulio para o seu rolo? 6, 6. Moi ben. 6, 4. Vale, no. 6, 6, Seis. 4, 8, 3, 4, 1. 6, 6, 4, 8, 3, 4, 1, 9. Marita, este dixo Mercho que hai que coller así. No, como queiras, no. No, Ni no. cachiños. Podes cortalo, pero que non se Con pode... colle de fresas. Como Vale. queira ela? Hola. Como Así. Va, pero que parece un flan, É eh? que Sí, parece un parece flan, flan. A textura de flan, É desfaise unha na boca. pasada, sí. Ah, que se vai desfacer na boca. Sí. Super curioso. Imos alá, mételle tamén un pouco de froita, Repartimos cartillos. Nieves de Lugo, que tal? Boa tarde. Boa tarde. A ver, contame rapidamente cantas claras utiliza Xulio para o seu rolo. 6. Moi ben, un aplauso para Nieves de Lugo. Moi ben, Nieves. Nieves, sempre o digo, pero é verdade, Podes vir cando queires, vale? Que rico. Vale, moitas gracias. Veña, un biquiño grande, chao. Hasta loguinho, Igual. chao. E chegou o momento da verdade, Marité de Mesía. Chegou o momento, telo Que claro. ricos. Sí, pues, Eso tamén está rico así caliente. espera. A mí a quente nunca o probei. Sí, Teño que pues está probar. rico. Imos alá. Marité, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Xulio. ¡Xulio Mato! ¡Ahí está! Mira que contento, que felicidade, Xulio. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos o luns, Recordade que vamos a estar aquí o luns outra vez facendo o Ciña en directo na televisión de Galicia. Chao. ¡Mua! Non te enfades, porque deixame pendón. Non te